todas. Nesta entrevista contamos con a colaboración de Mar Cendón, que é Axente de Igualdade do Centro de Información á Muller do municipio de Pontareas. O Centro de Información á Muller, tamén coñecido como CIM, polas súas siglas, está situado na Rúa Oriente, no edificio de Servicios Sociais do Concello. Mar, antes de comezar, agradecer a túa disposición para realizar a entrevista. Grazas a vos por o vosso interese en dar a coñecer o servizo e por acordarvos de incluir tamén este tema. A primeira pregunta sería: que recursos pode ofrecer o Centro de Información á Muller á comunidade? Bueno, pois os centros de información á muller, como ti comentabas antes, é un recurso público, un recurso específico galego. Hai unha rede de centros en todo o territorio galego, alrededor de uns 83, e o habitual é que estean ou ben nas grandes cidades, ou nas vilas de maior poboación, ou nas cabeceiras de comarca, non? Dando un pouco un servicio especializado a poboación que pode haber neses núcleos. Son recursos permanentes ou con carácter permanente, e os servizos que ofrecen son asesoramento xurídico, atención psicolóxica, supónse que tamén orientación laboral e apoio social. Digo supónse porque é unha das funcións que está contemplada no decreto dos CIM, pero despois na línea de subvención dos CIM non existe a posibilidade de contratar a un traballador ou a unha traballadora social. Entón son funcións que temos atribuídas, pero que ás veces resulta máis complicado poder desenvolver. E despois calquera outra actividade ou calquera outra acción para promover ou para avanzar na igualdade de oportunidades. Esa sería un pouco a función principal que temos nos centros de información ás mulleres. Tamén se atende ás persoas dependentes ou a persoas a cargo desas mulleres, e tamén a persoas da comunidade ou do colectivo LGBT. Vale. Como pode acceder a comunidade a ditos recursos, así como o CIM? Pois ao CIM pode acudir calquera persoa que teña interese ou teña algún tipo de cuestión relacionada coa igualdade, independientemente do domicilio, independientemente da orixe, da súa nacionalidade. É un servizo que se dá de acceso público e aberto a calquera persoa. Tamén en caso de que esas persoas que teñan algunha necesidade específica de acceso, pois hai posibilidades de traducción en algún caso, ou mesmo de facilitar medios que poidan axudar no acceso á información que nos lle podemos ofrecer ou á atención. E sobre como pode acceder, pois agora mesmo con cita previa, pois ben chamándonos ou escribíndonos ou ponnos en contacto, ou derivadas de outros servicios polo xeral, non? Tamén é outra vía de acceso moi importante das persoas que acuden aos TIMs. Os TIMs, ainda que traballan con calquera situación relacionada coa igualdade, pois atendemos preferentemente ou unha das líneas principais de actuación é traballar sobre os casos de violencia de xénero, presentes ou pasados. Que botades en falta como organización dos e das profesionais de atención primaria en relación aos problemas abordados polo CIM? Pois un pouco, se pensamos no ámbito da violencia, que pode ser onde teñamos ao mellor un maior nexo de unión, porque nos centros de atención primaria é un lugar, a verdade é que non sei se decir privilexiado, pero un lugar preferente para poder detectar situacións de violencia de xénero que ao mellor as que nós non podemos chegar. Pois quizás un pouco máis de comunicación, un canal de comunicación máis estable, ou máis fluido. Nos fai un par de anos reactivamos a mesa local interinstitucional como un foro de traballo das diferentes institucións ou dos diferentes asentes institucionais que teñen implicación nas situacións de violencia, e a participación e a implicación das profesionais dos diferentes sectores foi moi boa. Pero despois temos moitas dificultades para poder manter esas canles de comunicación activas e fluídas no día a día do traballo. Entendemos que, como nos sucede a nós, moitas veces estamos desbordadas de traballo, ou non é un tema que ao mellor por falta de formación ou que sexa non é tan presente, e entón é menos visible que existe este recurso,
e atendemos menos a esa situación, esa podría ser unha das cuestións. Outra é que, ás veces, en algunha ocasión, pois nos chegan pois demandas de mulleres de que existe certos nesgos de xénero, non, no tratamento da saúde das mulleres que tamén logo pois afecta ao seu benestar ou a súa calidade, pois ás veces eso, mesmo por nesgos, por formación, outras veces pois por falta de recursos. Estou pensando pois no acceso á atención psicolóxica, non, dentro da sanidade pública, que resulta moi complicado poder acceder a esa vía. Como afectou a época de confinamento ao ritmo habitual do servizo? Bueno, pois durante o confinamento, no primeiro momento houve un parón total. Despois sí que é certo que os centros de información, igual que noutros territorios, pois os servicios que tiveran disponibles fomos declarados servicio esencial. Entón, ao ser declarados servicio esencial, podemos retomar a actividade. Isto non foi algo inmediato, non? Ainda que o decreto foi uns días despois, pois costou volver a pôr en marcha o funcionamento. E o que durante ese tempo, sobre todo, se ofreceu asistencia e apoio vía telefónica e de forma excepcional, en alguna situación de emerxencia, sí que se facía atención presencial para situacións moi específicas e que requirían un apoio presencial. Pero, bueno, toda esta atención foi moi limitada. Primeiro porque cando ti traballas con personas en situacións, sobre todo, como estábamos falando antes, non? Pois situacións de violencia que requiren crear un clima de confianza, que requiren ter unha atención máis personalizada, que son situacións moi complexas en moitas ocasións, pois facer esa atención de forma telefónica dificulta moito ou impide moito poder desenvolver accións non concretas ou unha atención máis integral. Despois, os medios, pois non eran, a verdade é que moitas veces os máis axeitados, non? Se fala de facer traballo telemático, pero as administracións non sempre están actualizadas para poder desenvolver ese traballo de forma efectiva, ou non temos as posibilidades. Eso sucedeu no primeiro confinamento, pasaron todos estes meses, non sei se agora mesmo teríamos tampouco os recursos para poder facelo de unha forma mellor. Se tratou de facer coas alternativas que había e coas posibilidades que había o que se podía, e que foi manter a atención. Se fixeron campañas para recordar que o servicio estaba aberto, que seguía existindo esa posibilidade e que as situacións de violencia eran unha causa justificada tanto para desplazamentos como para permanecer na rúa, como para calquera outra situación de reparación que as mulleres considerasen tanto para elas como para as persoas ao seu cargo. Pero, claro, pois, o de sempre, pois, as fendas digitais tamén, non? De algunhas persoas para poder acceder á visibilidade deses recursos, a capacidade de algunhas persoas ou non, as posibilidades para ter acceso ás novas tecnoloxías, para manexarse con elas, pois sí que foi máis limitada. Nos temos ainda que a poboación maioritaria nas comarcas que nos atendemos, que é o Condado e a Paradanta, hai unha poboación moi forte urbana, que sería o centro de Ponteareas. Tamén hai moitas mulleres e moita poboación a que deberíamos poder chegar, que están en zonas máis rurais, que, por exemplo, coa limitación do transporte público, pois se viron moi afectadas e, por tanto, coas posibilidades de poder acudir ao servicio. En que situación de actividade atopas actualmente? Pois actualmente seguimos traballando, pero cunha situación de incerteza moi grande, porque tamén facemos actividades ou, por exemplo, levamos anos traballando na constitución dun grupo de apoio de mulleres en situación de violencia e agora mesmo ese tipo de actividades ou ese tipo de accións están todas paralizadas por non poder manter as actividades de forma presencial e a incerteza que crea que en este momento podes facelo, pero pode cambiar a situación sanitaria ou os protocolos e non se pode manter. Tamén as persoas están máis precavidas ou teñen máis medo de acudir a espacios onde hai outras persoas, hai menos posibilidades, como falábamos antes, houve unha limitación nos recursos, que iso tamén afecta sobre todo a mulleres ou a persoas que están en situacións máis vulnerables. E despois tamén diría que un pouco de medo pola incerteza da situación socioeconómica,
porque tendo un pouco de memoria, noutras ocasións de crises, un dos sectores máis afectados sempre son as mulleres e os servicios sociais. Entón, a ver que repercusións pode ter toda esta situación pois no mantemento dos servicios e na vida das persoas, non? Bueno, Mar, así rematamos a entrevista, grazas por colaborar. Grazas a vos. E tamén agradecervos o gran e necesario traballo que facedes. Moitas grazas.